acompañarnos un venres máis nesta conferencia de prensa posterior á celebración da Xunta de Goberno, unha sesión na que acabamos de aprobar 4,4 millóns de euros para o turismo, a accesibilidade universal e a cooperación con concellos e a activación económica dos mesmos. O detalle, aprobamos un convenio co Concello de Lalín para digitalizar as súas infraestructuras turísticas e museísticas por un máximo de 73.000 euros. Aprobamos tamén as bases do programa Provincia máis inclusiva para impulsar a accesibilidade universal por un importe de 210.000 euros. E dentro dos investimentos nos concellos, Plan extraordinario de infraestructuras deportivas con 280.000, Plan máis provincia, máis de 1,7 millóns de euros para que 11 concellos melloren as infraestructuras municipais, afronten gasto corrente e contraten persoas desempregadas, e máis de 2,1 millóns de euros para estradas provinciais en 3 concellos, Cerdo do Cotobade, Ponte Caldelas e Sanxenxo. E comenzamos a facémolo por turismo. Turismo que, xa vos anticipo, é pola parte que vamos a rematar en base ás boas novas que acabamos de coñecer fai escasos minutos. E digo que comezamos por turismo e facémolo do Plan de Sostenibilidade Turística Deza Tabeirós Terras de Montes, onde unha semana máis seguimos avanzando. A semana pasada falaba dun proxecto que tiña que ver ca implantación de 15 estacións para bicicletas de montaña para disfrutar das excelentes rutas turísticas que hai nestas dúas comarcas. E hoxe o que fixemos foi aprobar un convenio co Concello de Lalín para implantar un plan de marketing digital e de promoción do destino cun máximo de 73.000 euros de importe. E que imos a facer exactamente no marco deste acordo? Imos a prover recursos a Lalín para digitalizar as infraestructuras turísticas e museísticas situadas no concello. Os obxectivos son reforzar a xestión turística do destino, consolidar a súa imaxe, ampliar a demanda e incrementar a competitividade no territorio. En concreto, vaise adquirir unha pantalla transportable de grandes dimensións, digitalizar a oficina de recepción de visitantes e peregrinos, adquirindo material audiovisual, e digitalizar o Museo do Pazo de Liñares, tamén adquirindo estes mesmos materiais. O Concello vaise encargar da parte de suministros, de adquirilos, e a Diputación vamos a coordinar o plan e tamén manter o diálogo con todas as administracións que poidan participar. Así que, como saben, aínda que este ano na campaña de turismo versa sobre o deporte e o turismo, sempre temos moi presente o interior da nosa provincia, o ese interior que foi protagonista da campaña do ano pasado e que tanto éxito tivo. Pasamos páxina e o facemos agora falando de benestar social, nunha semana que houve importantes actos, foi na semana na que entregamos os premios sociais da Diputación en Príncipe Felipe, e hoxe aprobamos as bases dunha nova convocatoria do Provincia máis inclusiva, dotada con 210.000 euros. 210.000 euros que a mesma contía co ano pasado, pero que no ano 25 sufrira un importante incremento de 180.000, pasou a 210.000. De 19 beneficiarios que conseguimos con esos 180.000, pasamos aos 30 beneficiarios dos 210.000 do ano pasado. E no marco destas axudas, promovemos a accesibilidade universal mediante a eliminación de barreiras arquitectónicas e a adquisición de axudas técnicas e sistemas inclusivos de comunicación. Desde o ano pasado, esta convocatoria está aberta a todas as entidades sociais ou delegación permanente na provincia, sexa cal sexa a poboación do concello. E poden percibir ata 10.000 euros sempre cando non exceda do 80% do orzamento dese proxecto. Proxectos que poden servir para afrontar a mellora da accesibilidade en inmobles da súa titularidade ou cesión, non alugueiro, cesión que ten que ser por mínimo de 5 anos, ou tamén axudamos a pagar os custos de redacción das memorias técnicas. Adquirir sistemas de comunicación ou axudas relacionadas
coa mobilidade e o cuidado personal, como poden ser camas articuladas, colchóns antiescaras ou cadeiras de rodas. O prazo para presentar esas solicitudes é de un mes, a contar desde o día seguinte á publicación no Boletín Oficial da provincia, e con este programa volvemos a deixar claro, volvemos a amosar o noso compromiso cos dereitos de todas as persoas. Queremos que a provincia de Pontevedra sexa unha terra de oportunidades, unha provincia xusta, igualitaria e equitativa, e por iso levamos investido no que vai de mandato máis de 24 millóns de euros. E agora entramos de cheo no bloque de investimentos de concellos. Plan de infraestructuras deportivas. Hoxe aprobamos preto de 280.000 euros para os concellos de Oia e Poio, para que impulsen esas melloras que fixeron ao beiro deste plan. Oia, 94.000 euros para a ampliación e mellora do espazo deportivo do Cabezo, onde tamén se executará unha nova pista de bolos, e Poio recibe 184.000 euros para construir 2 pistas de atletismo arredor do campo de fútbol municipal exterior de Reiboa. Son estes dous outros exemplos do impacto que ten o Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas, donde neste mandato levamos destinado 20 millóns de euros que están a contribuir enormemente a que a provincia de Pontevedra, a nosa provincia, sexa a provincia do deporte, donde a modernización e a mellora ou incluso a creación de novos espazos deportivos pois está tendo un impacto positivo moi importante. Eu falaba a semana pasada, xa o referimos como un clásico é o máis provincia, porque aprobamos destinar máis de 1,7 millóns de euros para que 11 concellos realicen investimento, afronten gasto corrente e contraten a persoal desempregado. Nas notas detallaremos cada unha dos epígrafes, dos investimentos e actuacións que se van a realizar, pero de xeito resumido e destacado, na parte de investimentos, demos luz verde para Vilaboa, 77.000 euros para que pavimente a vía principal de Barciela, en Santa Cristina de Cores, para Poio, 340.000 euros, para que asuma parte do financiamento das obras de mellora das estacións de bombeo de augas residuais da Seca e Porto Campelo. Na liña 2, a de gasto corrente, 305.000 euros, donde Baiona, 89.000 euros, cos que vai a afrontar o gasto derivado de actividades como a Festa do Carmen, a Escola de Verán ou Vai Verán. Nigrán, 96.000 euros para a Primavera de Llas, o Sol por Monteferro ou Bermú de Barrio, e Ponteareas, 119.000 euros para o servicio de roza e limpeza de cunetas e marxes. E, por último, a liña de activación de emprego, que 7 concellos van a poder contratar 95 persoas. Agolada 7, Ribadumia 6, Covelo 14, Meaño 13, Mondariz 7, Poio 23 e Sanxenxo 26 contratacións. En definitiva, que seguimos sumando recursos dentro destos 85 millóns de euros que contempla o Plan Máis Provincia 26-27, que é o máis ambicioso de toda a historia da Diputación. E con el demostramos ser os máximos aliados dos concellos desta provincia, dotándoos con recursos para facer realidade os seus proxectos, para que pasen do papel a ser e poñerse a disposición dos veciños e respetando a súa autonomía. E rematamos no que se refire a investimentos nos concellos, falando e referíndonos a carreteras, a estradas de titularidade provincial, porque hoxe aprobamos recursos por valor de 2,1 millón de euros para melloras en 3 vías provinciais, nos concellos de Cerdedo Cotobade, Sanxenxo e Ponte Caldelas. En Ponte Caldelas, aprobamos a adxudicación das obras da mellora da EP 0004 Marcón Pintos a Reigosa, 242.000 euros, no entorno onde se ubica o polígono industrial da Reigosa. Actuaremos nun tramo de 900 metros, onde se reparará e mellorará o firme, se acondicionarán cunetas e se renovará a sinalización. No caso de Cerredo Cotobade,
aprobamos o expediente de contratación das obras de mellora de drenaxe e seguridade na EP 0403 a Estrada Carballedo Rebordelo. Fai xustamente un mes aprobamos o proxecto de execución, así que seguimos dando pasos para poder realizar, poder executar esta obra o máis axiña posible. Unha obra onde vamos a investir 760.000 euros, actuamos en toda a vida, 2,6 kilómetros, para repoñer os firmes, realizar melloras no sistema de drenaxe, sustituindo as cunetas e colocando, instalando, executando novas donde non existen. E, por último, no que se refire a Sanxenxo, acabamos de axudicar as obras de mellora da mobilidade peonil na EP 9208 no Allaios, por preto de 1,1 millón de euros. Creas unha senda de 2,5 metros, redistribúense os espazos da plataforma, renóvanse as paradas de autobús, execútanse novos pasos de peóns e renovarase o alumeado, a drenaxe e tamén o mobiliario. Así que, sabedes que non hai semana case que non traigamos asuntos que teñen que ver ca seguridade relativa ás estradas provinciais, esta non é unha excepción, porque neste goberno tomamos moi en serio o seu estado, porque somos conscientes da importancia que teñen o bo estado destas vías para todos os traslados que se producen nos 1.600, nos máis de 1.600 kilómetros de vías e necesitamos ese objetivo que estamos acadando de que estén nas mellores condicións. E decía que comenzaba por un tema de turismo, isto fora da orde do día, e que remato con outro de turismo porque é unha nova que vimos de coñecer fai escasamente uns minutos, unhas horas. Digo por o desfase horario que hai, porque esta nova ven de Xapón. O vídeo da campaña turística A túa meta, o teu destino acaba de ser recoñecido no Festival Internacional de Películas Turísticas de Xapón, que é un dos certames que forma parte do círculo de referencia do audiovisual turístico. E trátase do festival que abre o calendario internacional dentro da rede de circuitos festivais e que cada ano pois os nosos materiais reciben importantes e numerosos recoñecementos. Así que hoxe sumamos a prata na categoría de produto turístico e que acabamos de recibir esta mañán. Así que, como sempre que recibimos estes galardóns, estamos moi felices de que cheguen boas novas sobre as campañas que realizamos e tamén de que conte a industria do audiovisual con nós, unha industria que é de primeiro nivel a que temos aquí na provincia que se ven poñer de manifesto, porque en Xapón participaron 1.300 candidaturas procedentes de 110 países de todo o mundo. Estando dedicada esta campaña do ano 2026 ao turismo deportivo, aínda que gañar non sexa o objetivo que perseguimos a efectos de deporte, si estamos moi felices de que estrear o noso palmarés cunha vitoria que, sinto polo resto de candidaturas, pero era moi merecida. Eu non vin as 1.300, pero estou convencida de que, con razón, esa prata era moi merecida. Unha campaña publicitaria que lembraredes que do ano pasado, cando volves, recibiu 7 premios no circuito que vos comentaba de festivais, así que agardamos que esta vitoria sexa xa un bo presaxio e podamos acadar, senón os mesmos, incluso máis premios con máis recoñecementos. E independentemente do resultado. Isto é unha mostra de que as Rías Baixas conectan coa audiencia e de que temos unhas campañas de impacto que logran emocionar, posicionarnos e atraer visitantes. E pola miña parte era o que tiña ben comentarvos e non sei se hai algunha pregunta, cuestión que haxa que matizar, aclarar ou demais. Sí, eu queria preguntar pola situación do segundo plan extra da Deputación. Esta semana anunciouse que tanto Vilagarcía como Cambados son os dous concellos que quedan fora. Semella que non fixo moita gracia neses dous concellos que, pola súa banda, por exemplo, Vilagarcía xa comunicou que vai facer algún tipo de alegacións. Entón, eu quería preguntarle un pouco se podría profundizar un pouco máis neste tema e cal é a situación pola que quedan fora. Vale, aquí
precisamente ahora se están aprobando ou non aprobando, porque se somete a votación en comisións informativas, unha parte do expediente que vai que ten que ver ca aprobación do plan extra que o próximo venres se someterá a pleno. No que se refire a Vila García Cambados, admito a crítica, admito a frustración pola perda de, no caso de Vila García, ata 1,1 millón de fondos, que era o que podía optar, pero donde precisamente neste Concello é unha tónica habitual a perda de fondos. Por tanto, admito todo eso. O que non admito é que o alcalde da terceira cidade da provincia utilice con fins partidistas o traballo riguroso dos técnicos que temos aquí na Diputación. E me explico. Vila García tuvo a oportunidade de enmendar todas as deficiencias que tiña o seu expediente, a súa solicitude, e con plazos escritos, con rexistro de saída, rexistro de entrada, donde están aí as contestacións. Se non quixo, se non pudo, ou se non soubo, entendede que é unha explicación que ten que dar aos veciños de Carril, que era onde iba a ter especial incidencia ese proxecto, e incluso de todo Vila García, nun marco donde, insisto, o Concello de Vila García se caracteriza pola perda de bastantes fondos. Un dos máis recentes foron case 100.000 euros de Diputación no Parque de Cabadelo. E se pode, bueno, pois tamén que asine ese documento de 3 follas que foi do última remisión que fixo cando remataba o prazo. Eu sei que hai erros que son difíciles de explicar por moito que agora nos amenace. A ver, como explica o alcalde que os mesmos técnicos que deron o ok a investir 8,3 millóns de euros nestes anos, ora resulta que son tan malos? Como explica o alcalde que 5 concellos na comarca do Salnés non gobernados polo PP si tiveron esos fondos? Como explica o alcalde que unha suposta conspiración neste segundo plan extra lle permitira no primeiro plan extra recibir 1,1 millón de euros que foron para a Pestina de Fonte Carmoa? E como explica o alcalde que pretendera xustificar con 3 folios, que foi o último requerimento que se lle fixo, unha documentación necesaria para poder recibir ata 1,1 millón de euros? 1,1 millón de euros que era a cuantía máxima a que podía aspirar Vila García, que el presentou un proxecto con moito menor importe. Os fracasos na xestión non se explican, asúmense. Isto é o que ten que facer o alcalde de Vila García. Por iso que eu creo que é mellor asumir a súa responsabilidade, deixarse de ameazas e, lóxicamente, toda a liberdade para acudir ao contencioso administrativo onde dispoña. Perdón? A produtora, o vídeo turístico. É Esmerarte. Esmerarte. Moi ben. Muchas gracias, chicos. Se hai algún José, Josefa, Pepe, Pepa, felicidades por